Todos os recursos que podamos ter son importantes. Entonces, hai un recurso importante que son as ventas de entradas, con esas, na medida que aumentes o número de entradas, pois, lóxicamente, tes os ingresos. Logo, tes o tema de la concesión que dimos a unha empresa que se chama Eritas, que é o que leva todo o tema da tenda e merchandise del museo. Entonces hai uns contratos feitos dun concurso público donde esta empresa pues vende toda a biblioteca, a tienda, de todos os tipos de produtos. Hai outro importante punto de ingresos que son a celebración de mercados e eventos, mercados de los motores, mercado ferroviario, mercado del coleccionismo, hai notas estas visitas teatralizadas. E, sobre todo, hai unha importante aportación económica do espacio que é máxico. Entón, aquí se rodaron moitísimas películas. Doctor Cibao se rodou aquí, fai 51 anos. Esa grande empresa, donde isto era a estación de Moscú. Esa imaxenes foi feita aquí, moita xente non o sabe, ¿no? Pero foi grande. Aquí se fixeron máis de 70 ou 80 películas. Unha delas que me lembro agora de Lisboa é El tiempo entre costuras. A estación de Lisboa, Santa Polonia, era esta. A estación de Delicias, ¿no? Todas as series de televisión que teñen un carácter dos anos 20, 30, 40, 50 se graban aquí. Entón, é unha fonte importante de ingresos en el cual nos permite de alguna maneira facer máis cousas, ter uns ingresos. Logo, moi importante a labora de nosos patronos. Renfe, Adif, son os grandes valedores. Son, de alguna maneira, isto depende del Ministerio de Fomento, que é o que leva a presidencia de honor. A súa vez, ten un presidente del patronato, que é o presidente de Renfe, Juan Alfaro. A súa vez, hai un vicepresidente, que é o presidente de Adif, que é Juan Bravo, e logo hai unha serie de entidades ferroviarios, Metro, os ferrocarriles vascos, en fin, unha serie de ferrocarriles de todas as comunidades, hai Cetren, outras compañías que están aquí. Entón, é moi importante ese conxunto de aportacións que fan viable esta cuestión. Este edificio, por exemplo, está baixo a titularidade en estes momentos de Adif. Adif é o propietario destas instalacións, e nos o que facemos é procurar que nosos ingresos sean sostibles, que de algún xeito non dependamos nos gastos generales, procuramos que Renfe e Adif o tratemos nos de defendelos e de aportar con nosos ingresos, de tal xeito que mantenimento, conservación, luz, agua, teléfono, se o paga todo el museo, la fundación. Por lo tanto, la verdad é que pouco a pouco vamos mellorando e realmente a conta de resultados son moi favorables. Pero iso é a base de, sobre todo, apostar ben, non ser mediocre, sino apostar ben por decir que isto é un museo de categoría, que é o sexto museo máis visitado de Madrid, sexto, e hai máis de 70 museos de todo. La verdad é que Madrid é espectacular, non? E, por lo tanto, o ser sexto museo é moi importante, non? E, por lo tanto, temos que, non vamos a competir con o Museo del Prado, por suposto, ni o Reina Sofía, ni o Thyssen, que son grandes museos, pero nos queremos que a ubicación onde está este museo, neste edificio emblemático, e as posibilidades enormes que temos, temos un futuro prometedor, que temos que defender e temos que traballar. Tamén é importante decir que o Ministerio está apostando moi ben por os museos. De feito, por primeira vez, dentro do programa 1% Cultural, nos deu unha cantidad importante de 1,5 millóns de euros para facer obras de mellora. E iso é moi importante, que o propio Ministerio saiba que, aparte de que depende da DIF e Renfe deles, pois saiban que non poden chegar sempre a todo. E, por lo tanto, ten que facer unhas aportacións extraordinarias para facer proxectos concretos. E estamos a traballar con certa preocupación, que queremos que empecen as obras, porque se perde moito tempo en tramitaciones, documentación, proxecto de obra, en fin, unha serie de trámites burocráticos que nos desespera, ¿no? Pero que así entendemos que iso é inevitable, que esos procedimentos administrativos, sin lugar a dudas, ten que salir a concurso. Pero, bueno, nos gustaría que se empezaran os proxectos que xa se saben cales son, que se poderan poñer en marcha e que poderamos realmente renovar todas estas instalaciones que temos que hacer para mellorar os servicios que vamos a prestar aos cidadáns.